Imos a falar os próximos minutos aquí no noso programa. Arrancamos aquí esta semaniña falando de algo tan importante como turismo para unha cidade, para seguir medrando, para seguir recibindo a moita xente, pero sobre todo tamén para ir coñecéndonos a nosa historia, as nosas posibilidades, as nosas paisaxes e todo o bonito que temos en ir demasiado lonxe. Precisamente imos a centrarnos nunha iniciativa maravillosa que aquí comentamos hai unhas semaniñas cunha das nosas colaboradoras, con María Arias, pero hoxe queremos concretar, dar toda a información a todos os ointes de Radio Voz na provincia de Lugo, que son moitos, porque está aí a piques de comezar. Falamos dunha peregrinaxe que arranca o mércores, que se vai a desenvolver nestes próximos días aquí na nosa provincia. Arranca dende Pedrafita a Lugo, cun obxectivo que promocionar esta maravillosa vía Cúnic que temos aquí na provincia, que precisamente, por certo, foi un pouco o eixe no que se apoiou este ano o Concello de Lugo na súa proposta e a aposta turística hai unhas semaniñas en Fitur, que ali estábamos tamén compartindo o noso tempo con algúns dos protagonistas provinciais, en busca de xente que disfrute e que valore todo o que temos en materia turística. Pois imos a falar desta peregrinaxe coa alma mater un pouco de todo este maravilloso proxecto, como moitos outros que xurden aquí en materia de turismo na nosa provincia, na nosa cidade. Estamos en comunicación estes próximos minutiños con Guido Álvarez. Guido, que tal? Moi bo día. Moi bo día, Raquel. Moitas grazas por contar comigo, como sempre. Un placer, como sempre, porque ademais é unha proposta na que poden participar activamente todos os interesados, verdade, Guido? Sí, a verdade é que sí, de feito estamos moi contentos porque, bueno, dende que lanzamos isto, que tampouco foi hai tanto, o sea, Non? foi unha cousa moi espontánea, hai un mes, con Diego As e con Javier Gómez Vila, animouse moitísima xente, incluso para facer as 5 etapas, que, a ver, de momento que nos saibamos, veñen unhas 15 persoas con nós, as 5 primeiras etapas. Quero dicir, as 5 completas, non? Porque cada día logo van vir moitas máis persoas, incluso nos 2 primeiros días van vir os alumnos dos colexios de Pedrafita e As Nogais, que é algo precioso que Que sucedeu a ben. semana pasada. Sí. Sí. É que isto, eu creo que na medida en que se vai vendo nas redes e tal, fai que xurdan ánimos, digamos, dende todos os concellos polos que pasa a vía Cúnic, claro. Despois o efecto viral, no? Que unha vez se animan uns, pois se van animando outros. Xente que nos convidou, imagínate, a facer unhas degustacións, de todo, a De verdad que todo, super variedade. divertido porque é moi exacto, que nos aparte xa o dixemos dende o principio, Sí. non? Que queríamos facelo así espontáneo, sabes, non chamar a ninguén propoñendo nada, sino lanzalo aí nas redes e a ver que pasa, non? Sí. Efectivamente, está sendo todo moi bonito, a verdade. Para os que igual non estén moi familiarizados, que ten de especial esta vía Cúnic? Bueno, pois esta vía Cúnic, primeiro que é moi importante para Lugo cidade, eu considero, non? Porque, é un camiño máis que pasa pola cidade, aparte do primitivo, que é o máis antigo de todos, o xa sabemos, dende Oviedo a Santiago, pero esta vía Cúnic, que venden de Alemanha, por certo, fai ese atallo entre Pedrafita do Cebreiro e Lugo, conectando o camiño francés co camiño primitivo, non? A parte diso, disto podería falar moito mellor Javier Gómez Vila, que é historiador, o promotor un pouco da vía Cúnic. El sempre conta que esta vía supón a primeira guía do Camiño de Santiago, é dicir, a primeira guía feita para os peregrinos, digamos, non? Así que ten un contido histórico moi relevante, porque nesa guía se fala de todos estes lugares polos que imos camiñar. Claro, moi ben. Arranca todo o mércores. Contanos por se alguén se pode sumar en algún tramiño en concreto, algún día en concreto. Danos detalles, Guido.
Sí, pues mira, un pouco que che comentaba, ¿no? Como todo foi así tan Sí, espontáneo, bueno, nos inicialmente dixemos que queríamos ir todos os días ás 9 da mañá, ás ¿no? nove. Dos lugares. Sí. Claro, que pasa? Que co tema dos colexios, pois en Pedrafita e as Nogais, Claro, bueno, polos temas do transporte escolar e demais, ata as 9:30 non non, entran. non nos damos citado nos 2 primeiros días. Nos seguintes iremos vendo, a idea é eso, Claro. 9:30, iremoslo anunciando nas redes e tal, pois a ir de cada unha das localidades, pois o primeiro día de Pedrafita, o segundo das Nogais, o terceiro de Becerreá, o cuarto de Baralla e o quinto domingo dende o Corgo, para esa última etapa na que chegaremos a Lugo pois o domingo pois non sei, ás 2 ou ás 3, calculo que Sí, chegaremos o domingo. Entón, o dito, claro. isto como non é algo organizado, entón cada un ten que buscarse a vida, digamos, para Danos unirse, que tamén unha que referencia das vosas redes a túa, por exemplo, non, Guido? sí, Ujú. sí, pois nada, eu Guido Guía, estou en todas como Guido Guía, Vale, bueno, por exemplo, en Instagram ou en X ou en, bueno, en varias delas, sí, Guido barra baixa guía, non? vale. Despois as de Diego As, Javi Gómez Vila e Vía Cúnic, Ujú. son todas as que temos. Tamén nos apoia a Canle Lugo Me Gusta, que ten moita Sí, presenza en Instagram, sí, sobre sí. todo, ten 30.000 seguidores, e vai nos dar bastante cobertura. Tamén os amigos de Lecer Audiovisual van vir polo menos 2 días a darnos tamén cobertura audiovisual, que, bueno, creo que é algo fantástico Claro que que oi. sexa así. Mm, Claro, claro. Entón, bueno, xa che digo, para unirse, insisto, tamén ten o seu punto que falábamos con Javi e con Diego, sí, non? O seu punto de que ao non ser organizado, sí. realmente, para quen queira vir, vai ser máis auténtica experiencia no sentido de que, bueno, a ver como dicirlo, pois si vas a algo xa máis organizado, pois é como máis fácil, non? Sin Claro. embargo, deste modo, quen queira vir vai sentir un pouco máis esa sensación Mm, de Camiño de Santiago organizado por un mesmo e tal, non? é certo. Dito isto, hai moita xente, insisto, que vai dormir nos lugares, entón nós no grupo de WhatsApp que creamos, que xa hai máis de 100 persoas nel, Sí. puxemos onde vamos dormir cada un, non? Mm, A maior parte dormimos sempre nos mesmos lugares, pero como algúns se encheron, pois tamén hai alternativas, así que, claro. moi ben, moi ben. Estupendo. Estaba, mira, eu mirando agora a previsión do tempo. Bueno, ben, salvo un diña o venres que é un pouquiño o día máis tal, o resto ben, tamén acompaña, eso tamén é Sí, importante. Aínda que non é definitivo para nada, verdade? Mm. no, de feito, eu xa o dixo un pouco de broma dende o principio, que incluso se fai mal tempo quedará máis heroico, sabes? E tamén claro, claro. Tamén ten o seu punto, eu creo, sí. É verdade. Aí mantendo as tradicións. Sí, Moi sí, ben. sí, sí, de feito xa ves que o facemos en febreiro, que Sí, digamos, si un o pensa, pois sería casi do menos favorable, non, para mm, organizar algo así, pero tamén sí, unha maneira de demostrar que temos inverno, temos verán, temos as 4 estacións, pero en todas se pode sair, quero sí, dicir, non sí, vivimos nun lugar de climas extremos onde non se poida sair, non? claro. Creo que vimos disfrutar un montón. Claro, temos aí tamén pois esa pegada que hai nalgunhas zonas en concreto dun dos que estades promovendo todo isto como é Diego As, verdade? Con eses maravillosos Uf, murais que ten, que é unha delicia, claro. velo e disfrutalo. Claro. Mm, A ver, eu non por nada, non, pero comentábamos tamén onte o tema, non, que sí, isto non pode cadrar mellor que facelo con eles dous, non, sí, porque ao final Javi pois é a persoa que está promovendo isto, investigando, etcétera, mm, e logo Diego que está moi implicado tamén, non, é dicir que son dúas persoas moi implicadas en todo este asunto, entón eso dalle consistencia, sen claro. dúbida, a todo isto, e sei que a xente que ven, moita xente ven tamén ilusionada de compartir con eles, conmigo, etcétera. Mm. Que vai haber un ambiente moi enriquecedor, eu creo. Por suposto que sí. Guido, animamos, nos están escoitando de toda a provincia, que fagan un oquiño, que improvisen na súa vida, que de vez en cando senta moi ben, verdade? Exactamente. Mira, solo por dicir algo en relación a iso, ven Sí. xente de Foz, de Ribadeo, da Ribeira Sacra, incluso ven
varias persoas veñen de Madrid a facer as 5 etapas con nós, Que quero dicir que isto, maravilla, que... fíxate tío que xurdiu, o Sí, sea, que sí sí. que animar a todo o mundo, que sí, sí. Bueno, pois se veñen de tan lonxe, os de aquí máis próximos temos que deixar alto o pabellón tamén, aí a Aí está, aí está, aí acompañarvos. está. Moi ben. Eso, Pois, sí, sí, sí. moitísimas grazas, Raquel. Grazas a ti, Guido, unha iniciativa maravillosa, sobre todo vendo ese potencial que ten a nosa provincia, e que hai que poñelo en valor, que en mellor que nós e que vos os que mellor o coñecedes. Así que moitísimas gracias pola proposta. Moiti... É unha pena que non se poida facer un programa de radio en directo mentras se fai a ruta un cachiño, porque me apuntaba tamén, Guido. Moitas grazas, Raquel. De todos modos, xa che digo que falamos estes días de intentar convertilo polo menos en tradición anual, Ai, moi facela ben. unha vez ao ano, pero si poden ser máis, incluso mellor. Así Pois que veña, haberá máis ocasións de facelo. maravilloso. Que disfrutedes moitísimo. Seguimos por aí todas as vosas noticias e andanzas, vale? Moitas grazas, Raquel. Un Unha aperta biquiño, grande. Guido. Bico. Bo día. Chao, chao. Bo día.